percorrer o mar. Prestos pra acción, sen vacilación, a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor. Sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul, novos rumbos. Era unha vez os exploradores. Xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude, non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber, e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Eric Orroibo. A ver, nenos, quen de vos me sabe dicir cando se descubriu América e quen a descubriu? Pois foi Colombo. Se non foi Colombo, quen foi? Entendo por que o dis, pero... Que? Ninguén de vos o sabe? Pensade. Foron os vikingos, os vikingos. Pódese dicir que foron os vikingos, pero para poder entendelo temos que ir atrás no tempo. Dixen ir atrás no tempo. Alto, aí está ben. A nosa historia comeza cun noruegués cunha reputación terrible, Eric Orroibo, un vikingo. Xa sabedes, nenos, que nos séculos 9, 10 e 11 os vikingos sementaron o terror por Europa, desde Islandia e Escandinavia, a través dos mares e navegando polos grandes ríos ao longo de Rusia e máis alá de Marrocos. Estes aventureiros podían saquear ou comerciar segundo as circunstancias. Se alguén se lles enfrontaba, comprobaba o poderosos que eran, pero o lado leste de Islandia era descoñecido. Aquí é onde comeza a nosa aventura. A historia dunha familia pouco común. No ano 964, a Eric Orroibo desterraron de Noruega por un asasinato e marchou para Islandia. Pero ao chegar alá, Islandia estaba superpoboada, había pouca comida e outra vez a súa natureza fogosa causoulle problemas. No ano 982, a corte islandesa reuniuse para xulgalo. Foi desterrado outra vez e Eric Orroibo botouse ao mar rumbo ao oeste. Temos bo vento, Eric, pero cada vez vai máis frío. A onde nos diriximos? Xa oíches falar desa terra grandiosa que hai ao oeste. Hai máis de 50 anos un mariñeiro que ia rumbo a Islandia viuse sorprendido por unha tormenta que o desviou. Encontrouse cunha imensa terra de xeo. Podería ser unha illa, o destino trouxenos ata aquí. Unha illa coberta de xeo. Habémola descubrir, amigo. Oh, mira. Cuidado, pode facer que naufraguemos. Mentres, na granxa de Eric en Islandia, as estacións cambiaban e os nenos medraban. Frila, mira que deixes ben limpa a casa. A estes escravos haille lo que dicir todo.
Vide, xa volveu! Vide, vinlle o barco! Xa volveu, vide todo, xa volveu! Veña, vide, está aquí! Mamá! Papá está aquí, xa volveu! Vinlle o barco, sí! Sí! E apareceu unha barreira de xeo enorme diante de nós. Navegamos cara ao sur e rodeámola. Do outro lado descubrimos unha terra fértil e frondosa con caza e pesca en abundancia. Era incríble. Unha terra nova con comida en abundancia. Escoitádeme, é un país ao que lle imos chamar Grenlandia. Alí habemos encontrar todo o necesario. É a terra do verdor. Coñezo a ruta, quen me acompaña? Chamarlle a Grenlandia terra do verdor non era precisamente exacto, pero Eric soubo convencelos. Vamos pralo. Unhas 600 persoas marcharon con el cara á súa terra verde. Mirade. É unha tormenta. Oh, non! Mira, ves, aí está. Dos 25 barcos que saíron con Eric, só 14 chegaron a Grenlandia. Os 400 superviventes fundaron unha colonia nova. Por fin chegamos! O clima era duro, pouco adecuado para as labores de granxa, pero había moito peixe e aquela colonia pequena puido sobrevivir razoablemente. Grenlandia, Grenlandia, que ten que ver iso con América, o salvaxe oeste, os vaqueiros e os rañaceos? Ai... Rañaceos e vaqueiros, Xa nos ocuparemos diso despois, pero agora fixádevos no mapa. Xa cruzaran 3/4 partes do Atlántico Norte. E recordade que outro mariño fora desviado da súa ruta por unha tormenta e que descubrira unha terra nova. Chamábase Bjarni e saíra de Islandia para reunirse co pai en Grenlandia, pero desviouse da ruta e acabou chegando a unha terra xa cuberta por un gran bosque. Desembarcamos. Non, isto non responde á descripción de Grenlandia. Ali non hai bosques, mellor poñemos rumbo ao noroeste. Continuaron navegando durante uns días e acabaron tocando terra na zona suroccidental de Grenlandia.
E ali estaba o pai de Bjarni. Durante 15 anos ninguén lle prestou moita atención a aquela terra misteriosa do oeste, pero arredor do ano 1000... Baixo esas nubes hai unha terra, e aposto a que é a terra da que falaba o vello Bjarni. Sí, mellor falamos con meu pai. Gustaríanos comprar o barco do vello Bjarni e navegar en busca da Illa dos Bosques. Se existe ese sitio, a madeira nos de ser de moita utilidade. En Islandia xa non hai madeira suficiente. E como pensas proxectar a ruta? Indo cara ao oeste, cara a esas montañas. Nos días claros hai nubes no horizonte que non están sobre o mar. A única explicación, terra. E logo ti cando descubriches Grenlandia coñecía o camiño? Este é o meu fillo Leif. Colle o barco de Bjarni e descubre esas terras novas. Por que non dirixes ti esta expedición? Hailles que dar unha oportunidade aos rapaces. Voume facendo vello para estas cousas. Ten coidado, pode que Leif supere o seu vello pai. Non me preocupa, sei que queda en boas mans. Ten moito cuidado, por favor, irmán. Non te preocupes, Freydis. A próxima vez ves canda nós. A saír todo ben. Nas runas máxicas limbos augurios para vos. Que Odín te protexa, Leif. A última vez, esta pedra do sol amosouno o camiño. A primeira terra que viu Leif foi a illa de Baffin, xusto ao norte do estreito do Hudson. Isto non parece moi acolledor. Non. Élulan, o país das pedras planas. Oide, que vos parece se volvemos para casa? Ai, só preguntaba. Sí, esta foi a terra que divisamos antes de dar a volta e volver a Grenlandia. Debemos seguir rumbo ao sueste. Aí están uns días máis tarde, no Mar do Labrador. Ali é onde estivemos na viaxe con Bjarni, iso é. Mirade canta madeira, é o país dos bosques. É mellor seguir, podemos volver despois. Que ben, volvemos para casa. Non, aínda non. 2 días despois, chegaron ao golfo do río San Lourenzo. Debemos guardar a formación para non perdernos. Esta terra é un paraíso. Imaginad aquí os nosos animais facendo. Sería unha boa vida, Leif? Leif e os seus homes construíron cabanas e pasaron ali o inverno. Agora que chegou a primavera hai que ir explorar. Continúa. Ai, que animal máis raro, será amigable. Voute... Que mal cheira. Vaya peste que bota. Xefe, non me encontro ben, doe-me a cabeza. Non te machegues. Vai te lavar.
salvaches. Son enormes. Vides, millóns de vides e uvas bravas tantas que non as sabemos dar comida a todas. Ai, eu só as provei. Descubrir uvas bravas descoñecidas en Escandinavia levou a Leif a chamarlles a aquelas terras Vinland, o país das vides. Xa estamos, non podo confiar en ninguén. Toda esta historia das vides bravas é falsa, completamente falsa. O termo Vin significa terra d'erva en nórdico antigo, así que chamaronlle Vinland porque lles pareceu un sitio espléndido para alindar animais. A ver, veña, volvede a empezar. Veña. Ei, mirade o que atopei. Mirade. Supoño que non encontrei nada, pero eu xuraba que sí. Ai. Que foi o que encontrei? Non sei. Esquecen más cousas. Agora marchamos, pero se estábamos moi ben aquí. Ai. Se isto é un paraíso, por que marchamos? Non te preocupes, sabemos volver e moito sabemos quedar aquí. Por certo, a túa historia das uvas pode non ser moi útil. Leif demostrou ser fillo digno de seu pai. Cando a familia de Leif soubo que descubrira unha terra fértil cun clima suave uns días antes. Queremos ir todos, Leif. Cando podemos sair? Meu pai non se encontra ben. O meu deber é coidalo e atender as nosas terras, pero Torvald, meu irmán pequeno, irá convosco. ¡Adiante! ¡Vamos! Ben, non mataron ninguén, verdade? Non. Puido ser moito peor. Só son un feixe de salvaxes, non valen para nada. Sí, son un feixe de folgazáns. Penso que me feriron. Gloria a ti, gran Odín, que as valquirias leven o nobre Torvald ante ti como un heroe e que habite no Valhalla para sempre. Amo, teu cuñado, o mercador Thorfinn Karlsefni, acaba de chegar de Islandia. Vaille dicir que benvido a Grenlandia e que o recibirei agora. Viño, gozamos moi poucas veces del. Esa terra é moi rica, podíamos colonizala. Desde a morte de meu pai teño demasiadas responsabilidades, non podo ir. Meu irmán intentou-no, pero eses salvaxes mataron-no. Ademais farían falta barcos ben armados, homes, mulleres, animais, non. Agora é imposible, Thorfinn. Thorfinn, ten os barcos ben equipados e prontos para sair. Un home cun rango tan alto pode guiar esa expedición. Vente no meu barco, son un cazador experto. E tamén sei ben como adestrar homes para loitar contra os salvaxes. Teño moita mercancía, podémola usar para comerciar con eles, e se non sae ben, podemos recorrer á forza. O mellor é que pasedelo inverno aquí con nós. Na primavera, cando mellor o tempo, prepararemos a vosa viaxe. Bendito, irmán. Pero deixe que che recorde que sempre houbo alguén da nosa familia nesas viaxes. Nesta vou ir eu. Cunha condición, que teñas coidado.
Seguide, seguide! O primeiro inverno foi moi suave. O gando tiña moito onde facer. Pero pola contra, non había comida abonda para unha colonia daquele tamaño. E empezaron os problemas. Non tardou moito en xurdir unha hostilidade aberta. Marta, é miña! Só hai unha maneira de solucionalo. Si perde la paciencia, vas perder la vida. Ah. Cando por fin chegou a primavera, os colonos tiveron o primeiro encontro cos indígenas, os indios. Ao principio encontráronse moi compracidos con todas as mercancías. Temos que fortificar o campamento e acabar con eles antes de que entren aquí e nos maten mentres dormimos. Sen a súa comida non habíamos dar pasado o inverno. Pois eu digo que son perigosos. Sí, ten razón, son perigosos. Todos os trocos que fixemos foron vantaxosos para nosoutros. Non vexo ningún motivo para estragalo. Falamos de salvaxes feroces. Ti fai como queiras. Eu non vou quedar para que me corten o pescozo unha noite. Eu non son parvo. Así que Torgal e 8 dos seus homes saíron rumbo a Grenlandia, pero unha gran tempestade desviounos polo Atlántico. Ao final, o seu barco tocou terra en Irlanda. Onde están? Onde están? Volven para comerciar con nosoutros. Pero a verdade é que non temos nada que ofrecerlles. ¡Atácannos as armas! Dicides que sodes guerreiros e fuxides duns salvaxes. Cobardes, dademe unha espada, vou vos aprender como derrotalos. Torgal tiña razón, son demasiados e nós somos moi poucos. Agora non vai haber paz nunca, teremos que marchar. Pobres vikingos, que mala sorte. Ese foi o último intento dos vikingos de colonizar América. Por iso os seus descendentes están orgullosos deles. 5 séculos antes que Colombo e Magallanes, estes xigantes do norte ampliaron as fronteiras do descoñecido máis ca ninguén do seu tempo, pero saqueaban deixando a destrucción ao seu paso. Por iso lles chamamos bárbaros.
Durante 3 séculos a sociedade vikinga foi a máis dinámica e de mente máis aberta da Idade Media. Mercadores, guerreiros, piratas, cóntanse entre os aventureiros máis valentes de todos os tempos. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá.